Les dejamos con la información meteorológica. Trabajas demasiado. El médico ha dicho que debes descansar. Debo ayudarlos. No pueden contratar a nadie. Viven momentos difíciles. Igual no es el momento de tener otro hijo. Nunca es el momento. Jean hace lo que puede. El seu Sky Full of Stars convida a encendre la llanterna dels mòbils en ple concert i simular una nit estelada. Temps. Harry Styles? No. Aquesta cançó és una cançó de Coldplay que... Mira, Van hacia el bastión de Garra de Hierro. Las marionetas pueden ayudarnos a derrocarlo. Ahí están. ¿Ese es el comportamiento normal? Oleg dice que no. ¡Hola! Gracias por ayudarme antes. Los marabúes no suelen ser así. ¿Cómo te devuelvo el favor? Quitándote de en medio. ¿Quiénes son? Somos Chusma. ¡Oh! Deu haver anat bé. Tot ha acabat bé, finalment. El monstre Boo ja no existeix. S'ha desintegrat. Sí? Visca! Visca! Esports, Mbappé es perd la Supercopa i no viatja amb el Madrid a l'Aràbia Saudita. Precisament a l'Aràbia, Deco està tancant el retorn de Joao Cancelo al Barça. El director esportiu blaugrana negocia la cessió del lateral portuguès. Bona tarda. Donald Trump... Ata aquí o noso tempo, quedan xa con Marta de Arriba o Telexornal. Graciñas e que pasen unha moi feliz tarde de Reis. Berros de alegría, caras de sorpresa e moitos saltos de emoción é a escena que se repetiu esta mañá en moitísimos fogares galegos. Os Reis Magos foron tan xenerosos como de costume e cumpriron a maioría dos desexos dos nenos e dos grandes, aínda que para algúns non acertaron. Yo me lo he regalado yo. Me he regalado un Jesús. Quedei contentísima. Contentísima. Ademais que me fixo unha ilusión loca. Moi ben, mellor do que esperaba, portáronse os reis, Sí, este ano non hubo carbón. Que tal? Moi boas tardes. O agasallo máis grande dos reis veu da man da lotería do neno. Porque isto lo merece! O segundo premio deixou 24 millóns no Porriño, onde ademais venderon polo menos un décimo do primeiro. E en Marín caeron 2 millóns. Xa que son os reis do mundo, que partan o lombo se queren. Como tampouco mesmo ocorrido que a rancheira, que hai moita xente que os confunde, pero... Boas tardes. Adeus, María. Que xa estás negociando a dote co teu sogro. Mamá, non lle digas eso que se vai poñer colorada. Hoxe deben estar todos aburridos porque non pararon de molestar en toda a tarde. Non conseguín ler nin unha páxina do libro. Moi mal feito. Así non vas a aprender dabondo para pasar o exame e vas suspender. E hoxe pola noite vai vir Pancho despois de cear. Se ti me das permiso. Fala co teu pai.
Mamá, non me podes dar permiso ti? Non, nesta casa manda el. Xa. Pois eu penso que nesta casa que manda es ti. É que el non move un dedo se ti non estás de acordo. O mellor o teu pai ten as súas ideas sobre o que che convén, filla. E ti? Non tes as túas ideas sobre o que é mellor para min? Fíxaste, Marisa, os meus fillos son mestres en camelar os pais cando lles